Na nosa proposta de que os representantes políticos dos concellos da comarca nos fixeran unha valoración do que foi este primeiro ano de legislatura e que lle auguran os tres restantes, comezamos hoxe por Carballedo. A primeira en falar é a voceira do PSOE neste concello. A primeira pregunta é a valoración deste primeiro ano de goberno. Eu non vexo agora non sendo ese impulso que se deu, que non é nin con fondos da Xunta, nin nos peares, que aí si me parece que vai haber un impulso fuerte por as escuelas esas que se están creando, que non ten nada que ver nin coa Xunta, nin co Concello, que é unha cousa que non sei que contratos teñen ou que compromisos, que é de Unión Fenosa, que é a que está invertindo, Gas Natural Unión Fenosa, que é a que está invertindo nese poblado. Entón, eso sí que me parece que é do mellor que pode pasar no concello. Pero despois do resto, eu non vim a Diputación, sabes, co ano pasado, que o alcalde non pediu o cano, pero pedíranos, solicitáranos de chantada, parece-me que foron os que máis pelearon por eso. Entón, as obras todas que se fixeron en carreteras, eso, foron todas a Diputación, cos cartos do cano, foi as obras que se fixeron o ano pasado en Carballedo. Penso que foi o plan do cano, eso foi o que máis desenvolveu todo ese ano anterior. Este ano non vexo ainda ningún traballo así que merezca a pena destacar, non sendo os peares, pero que non ten nada que ver nin co Concello nin coa Xunta, que é un plan de Gas Natural Unión Fenosa. Eso sí que me parece importante para Carballedo en general, porque imagínate agora as obras e a xente que está traballando aí, pois eso dá vida a moitos, hasta incluso ás aldeas, as aldeas do entorno. É todo o que siña mellorar, veña da mau de quen veña, eso sempre é bo. Eu vexo paralizado, de momento moi paralizado. Ora, claro, hai esa excusa que se, como estamos en crisis, non hai un peso, pero eu penso que tamén hai deixadez, e non hai ganas, non. Eu non sei, é que xa son moitos anos un alcalde gobernando como para que teña esa ilusión e ese impulso, e ademais a mí pareceme que Carballedo, que de todos os concellos limítrofes, que foi o que menos creceu. Porque tú imagínate, eu que entrei con toda a ilusión do mundo, e teño, e non sei aínda o que se podrá facer, pero, por exemplo, cos nosos vellos non teñan onde estar en Carballedo, e que teñan que andar dispersos por todos os entornos dos outros concellos. Por Monforte, por Guincio, por Ferreira, por Taboada, por Chantada, é Carballedo. É que non temos dereito a ter as nosas persoas maiores donde podan ir pasar un centro de día. Xa dicir, bueno, pois xa non vamos a unha residencia de terceira edad, pero donde os nosos maiores non podan estar unhas horas fora da súa casa e entre todos, pois compartindo, que seña, pois botando unha partida de cartas ou comentando como lles vai a vida. A mí iso parece-me cousas que son primordiales e que é un dereito que debemos de ter, e sobre todo as persoas maiores, que son dereitos que había que luchar por eles. Pois eu non o sei, pero eu lucharei, e se teño alguna dentro das miñas posibilidades, que son poucas, pero todo o que eu poda facer, a parte de moitas outras cousas, é que non temos nada a nivel de concello que hai, nin banda municipal, nin equipo de fútbol, nin residencias da terceira edad. É que ten Carballedo? Nada. Nin polígono industrial. É que non temos nada, o que temos é un alcalde que leva 29 anos. Aí, e eso, eu tampouco non lle boto a culpa a todo o alcalde. E ele está aí porque o teñe. E a xente será que ten que pensar. Pero eu penso que sí, que lle sea rentable telo aí. Non sei se para todos, pero para algúns por menos sí. E eses son os que teñen a forza. A xente é a que ten a forza, non é o alcalde. Que din, hasta que queira, hasta que... Digo eu, no, hasta que queira non. É hasta que a xente queira. Que o que vale é o voto. O que vale son os votos. E cada 4 anos hai eleccións.
E a min pareceme que Carballedo era lle horas por o seu ben, por o de todos, de que tomara un impulso novo. Pero bueno, quen o decide son os votos. E os votos son os que hai. A seguinte pregunta é como se presentan os tres anos que faltan para rematar a legislatura. Pois non sei, porque mira, ganas de facer penso que nunca houve moitas. E agora, como temos a crisis, que é a disculpa de todo, non hai un peso. É que non hai, é o que te digo, o alcalde é todo. É que agora non hai un peso. Pero a ver, hai, porque non aparecen pon as cousas, pero cando se necesitan, como foi agora, os rescates aí da banca, xa falando a nivel general, mira como aparecen os cartos. É como se moven para buscalos. É que ainda non hai moitos días que non había un ministro en Madrid. Ou estaba un e o resto andaban movéndose, pero non era para rescatar nin a sanidade, nin a educación. Nin... Para eso non se moven tanto. Para eso quítanos os que sempre temos que poñer, por desgracia. Que sempre son... Agora xa non... Eu penso que xa non existe nin clase media. Que hai ricos e pobres e punto. A clase media que está delapidada. E eu iso é o que non vexo ben, que cando convén, si hai cartos, porque lles convén. Pero sempre pos que máis teñen. É pos que crean o problema. Preses hai sempre. E despois, pos pobres traballadores, pos que estamos toda a vida aí ao lado, arrimando o ombro, e sempre somos os que temos que pagar todo o pacto. Iso a mí non me parece xusto, pero bueno, a política... Pois fará así, estaremos así, bueno, por eso eu non quero ser política. Eu quero ser unha persona dentro do Concello de Carballedo que defendendo as miñas ideas que sempre creín, pois quero estar aí arrimando o ombro e traballando para todo o mundo igual, coas diferencias que poda ter de ideoloxía, para min é todo o mundo igual, pero luchando sempre por onde está a necesidade máis grande. Há houve anos de bonanza. Eu acórdome moitos anos cando viñan os fondos europeos, que viñan cartos que moitas veces penso que en Carballedo que algúns se devolveron por non molestarse a facer nin bueno, xa non sei nin o que che vou dicir, pero que se devolveron cartos outra vez para Bruxelas sin lles tocar. Entonces, si cando unha época de bonanza non a aproveitas, agora, en época de crisis, eu non creo que agora... Porque agora está a disculpa de que non hai, non hai. É que non hai. Pero eu penso que é máis deixadez que a outra cousa. E non che vexo... Non vexo así moito, moitas ganas de facer. Non o noto. De momento.